Aínda que se manteñen como primeira opción en todos os concellos do Barbanza, os populares rexistran unha importante perda de votos, especialmente en Ribeira e Muros. Pola contra, en Noia apenas perden unha dúcia de apoios con respecto ás pasadas autonómicas. Pola súa banda, o BNG case logra duplicar os apoios conseguidos en 2016, converténdose na segunda forza política en todos os concellos da Bisbarra. Nós tiñamos moi boas expectativas tamén na comarca do Barbanza e tamén na Pobra. Claro, calibrar hasta onde é difícil e a veces, gato escaldado a veces non quere ilusionarse demasiado por se acaso, non? Pero é certo que tiñamos moi boas expectativas e eu, particularmente, me vin desbordada polas expectativas, o sea, para min, os resultados, superaron as expectativas que eu particularmente tiña e as tiña moi boas, non? A pobrense Rosana Pérez, que ocupará un escano no Hórreo, quixo agradecer o apoio do electorado que supón un incentivo máis para traballar por Galicia con ilusión renovada. Xa estaba ilusionada cando mo propuxeron, pareceume unha nova oportunidade de participar activamente en política, porque nos últimos anos, por razóns persoais, estaba un pouquiño máis apartada, pareceume unha boa oportunidade. Sinceramente, eu salira ou non salira diputada, iba a participar igual. Agora, esta recompensa, este apoio da cidadanía, dame, de verdad, moitos máis azos aínda. A xente que me coñece sabe o que teño miles de defectos, pero eu sou unha persoa que traballou sempre por un ideal, traballou sempre porque o país avanzase e, dende logo, insisto, esta ilusión de hoxe e supoño que dos vindeiros días e meses non me vai a quitar nadie e eu vou seguir, como se di llanamente, ao pé do cañón. No que respecta ao PSOE, aínda que perde máis de 1000 votos, mantense como terceira forza no Barbanza, aproveitando a caída de Galicia en Común, que se sitúa en cuarta posición, non moi afastada de Vox, que colleitou os mellores resultados de toda a comarca en Ribeira.